Ola, boa son Raquel Anta Barragán, son a vicedirectora e a coordinadora Erasmus da Escola de Arte e Superior de Deseño Mestre Mateo de Santiago de Compostela. Levo xa uns cuantos anos facendo este traballo eh, e veño a contarvos sobre todo a nosa experiencia en relación co Consorcio de Artes, que é un consorcio especificamente creado para facer movilidades K107, para non solamente a nosa escola, obviamente, sino para distintas eh institucións de educación artística de toda España. Como vos dicía, vou vos falar da do consorcio de artes e o papel da escola Mestre Mateo nel. O consorcio de artes naceu a iniciativa da dunha persoa, eh César Taboada, que era daquela no ano 2016, elevaba eh, sendo xa, xa moitos anos director da Escola de Arte Superior de Desenho Irmada Miña, Antonio Failde, de Ourense. César era unha persoa que creía firmemente na internacionalización da educación e que cría que unha experiencia de viaxe e de experimentar o que outros países che poden aportar era unha, unha, unha aportación valiosísima a formación dos estudiantes ás estudiantes. Eh, entón, el pensou e empezou a moverse para conseguilo que unha... Unha, un consorcio, unha asociación onde se xuntasen o maior número posible de de institucións de ensinanzas artísticas en toda España eh, podía xuntar esforzos para xuntar eh, socios que normalmente suele ser o máis complicado de conseguir non o tema de conseguir institucións socias onde poder enviar os teus alumnos e profesorado e tamén onde poder, de, de onde poder recibir eh, el viu K107 como unha oportunidade para facer isto dun xeito moitísimo máis eh, grande non? e sobre todo como as nosas institucións normalmente suelen ser bastante pequenas eh, non solamente as escolas de arte, senón todas as ensinanzas artísticas, é eh, máis complicado. Non? Entón, ele empezou a xuntar xente. Así que, eh, obviamente, claro, as primeiras eh, institucións coas que contactou foron o resto de escolas superiores de, de artes e superiores de diseño de Galicia. Entón, nos, eh, como escola de arte, xa participamos no, no consorcio de artes no primeiro ano en que se solicitou e se conseguiu un, un convenio K107. Isto foi en 2016, eh, no curso 2016-2017. No, eh, daquela, había de, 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 de 16 institucións institución de ensinanzas artísticas superiores que formaron parte deste consorcio e tiñan destinos en tres países. En Albania tiñamos un socio, en Xordania dous e en India creo que tamén outros dous. Non estou certa porque realmente a India nos, non nos tocaban movilidades porque eran movilidades máis para as escolas de restauración e as escolas de belas artes e as de música. Pero pero de todas formas eh, foi, un, foi un proxecto que se iniciou con moitas ganas e con moita ilusión e realmente cunha, cunha sensación de experimentación e de exploración que, que era novo dentro, de, dentro da nosa experiencia de Erasmus. Isto leva crecido desde este, todo este tempo Entre eles en parte gracias a, obviamente ao esforzo de todas as institucións, O esforzo de César, que o ano pasado deixou a dirección da escola de Ourense, por lo tanto, eh digamos deixou de pertenecer ao proxecto, non a escola, pero si sí el como como individuo, é tamén a Amador, que é a persoa que leva o consorcio que a, que xestiona, non? O número hoxe en día de socios é de 24. É temos 18 socios, institucións socias en tres continentes. Con respecto a implicación do profesorado e o alumnado, que vos vou dicir? Eso normalmente é o que nunca falla, nas, por lo menos nas escolas de artes, pero imagino que en todas as institucións educativas. As ganas de, de viaxar, de coñecer sitios novos, xente nova, est, institucións novas, de facer cousas diferentes, sempre están aí. É un dos, digamos para min, un dos motores que, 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 que empuxan hacia adiante o proxecto Erasmus. Non? Pero antes de falar do alumnado, tamén quería falar en este caso da nosa escola concretamente, da implicación da propia directiva, porque me parece esencial para cualquier proxecto internación de internacionalización que a directiva apoye este tipo de este tipo de proxectos, este tipo de iniciativas, porque sin eso por moito que queres facer, realmente faise moi complicado. Entón, para Mestre Mateo, a internacionalización é un obxectivo primordial, unha prioridade estratégica. Está na nosa está na nosa proxecto O noso proxecto funcional é eh, realmente é unha é unhas dos elementos que consideramos eh, esenciais para non solamente a socialización do noso alumnado e a formación do noso alumnado do noso profesorado, senón tamén para, para a propia imaxe da escola. Entón, bueno, eh, aquí, por exemplo, as, as, imaxes que vos trouxen son imaxes de, do noso primeiro viaxe, onde aparece o, o noso director, eh, Maiseu, eh, que son a vice-directora, tamén xa verá daquela, eh, para, bueno, que foi unha, unha un, dos un, os primeiros viaxes que se fixeron, os primeiros contactos con institucións que se fixeron, que fomos a Tirana, a Albania, xunto con outras institucións tamén pertencentes ao Cartes. Eh, e realmente, Con isto quero, creo, creo que esta que, que o feito de que fose o director da escola é o que en este caso simboliza como a escola está comprometida con este tipo de con este tipo de mobilidades é realmente eh me parece unha cousa importantísima para poder para que este tipo de de proxectos salgan adiante. Despois, obviamente, en canto profesorado e alumnado Pois foi, foi unha experiencia moi bonita Ten sido non solamente esta Que volvemos a ter imaxes desa mesma Desa mesma movilidade a, a Albania Neste caso somos dous profesores de fotografía Un que daquela estaba na Escola de Ourense E máis eu, que son profesora de audiovisuais Na Escola de, de Santiago e Fixemos unha reunión con, con, con unha parte do alumnado de fotografía da, da Universidade de Artes de Tirana eh, tivemos contacto con eles, fixemos elas, fixemos unha, unha reunión eh, de análise e comentario, trouxeron as súas imaxes, amosaron as súas imaxes, eh, eles elas estaban superinteresadas en, en saber o que nos tiñamos que aportar, non? En, en ter opinións diferentes, falar un idioma diferente. Entón, non solamente en este caso podo falar da implicación do profesorado que se desplazou a Tirana, como un caso, pois pues, en este caso nos, pero había máis, obviamente, máis profesorado de, de outras institucións, e tamén o alumnado, sobre todo o alumnado que estaba ali sabendo que había profesores estranxeiros e profesores e profesoras españoles e españolas que que estaban interesados en en eles, en elas, foi realmente foi realmente moi enriquecedor. É moi chulo porque realmente ves as diferencias, pero tamén os as similitudes co teu propio alumnado, non? E realmente foi unha cousa moi moi chula. Aparte disto, temos enviado durante estes anos de 2017, 2018, e 2019, eh, profesorado pois a, a Jordania, temos enviado profesorado tamén a Serbia, temos enviado profesorado, isto falo da nosa escola, obviamente o consorcio en, en conxunto, como ademais cada ano imos tendo máis socios, eh, máis institucións socias, eh, realmente cada ano se envía eh, xente e vai crecendo tamén o número eh, de socios e eh, eh, de, de socios no estranxeiro. Por lo tanto, estamos facendo todo o tempo eh, visitas eh, preparatorias, eh, visitas de, de aprendizaxe, visitas de... E despois, sempre que as condicións dos, cons, dos convenios non lo permiten, obviamente tamén enviamos alumnado. Non, estas imaxes son das nosas visitas do primeiro ano tanto a Albania como a Xordania, que eran as que nos tocaron, digamos, na Escola de, de Artes de, de Santiago. E tamén recibimos profesorado destes países. Nestes casos teño imaxes de profesorado que veu de Albania tamén e de e de Serbia, que realmente foi foron, foron son visitas bastante, bueno, tamén teñen un punto turístico, non? Sobre todo estas primeiras porque claro, ao fin ao cabo son países que nunca visitaches e entón tamén, pois pues eso, por eso aparecen estas imaxes destes dous profesores serbios na cidade da cultura de Santiago, non? Porque realmente é o que faz tamén levalos un pouco a que vexa, aparte de amosarlles o de o que o propia a propia escola. Eh, é unhas dúas veces que teño estado nos sitios, non soamente vou a ver os países, seno que tamén intento e consigo normalmente, porque suele ser bastante fácil no momento que o pides, eh, traballar polo menos un día ou un par de días con alumnado falar con eles, amosar o que fan os meus alumnos e alumnas, eh, ver o que fan eles elas para, para un pouco ter en común, eh, porque realmente claro, estes anos, se levamos poucos anos eh, relativamente sempre son un pouco para ver que se pode facer, para ver onde están as, digamos, as, os os ocos, non? Onde podemos em eh, converxer e facer cousas xuntas. Entón, este tipo de cousas, este tipo de simplemente contactos humanos xa son moi importantes, pero ademais é que realmente em, descubres onde podían estar as colaboracións. Por exemplo, temos pendiente de facer unha colaboración con, con, eh, coa profesora de diseño de moda de, de, da Universidade de Artes de Tirana, en colaboración con nos, sobre todo por un tema de, bueno, de sublimación e estampación, proxectos que son, por exemplo, parte artesanía, eh, parte deseño, eh, e, tamén, e tamén temos pendiente de intentar facer algo noido no audiovisual co, co profesorado da, da Universidade de, de de Belgrado. Entón, perdón, de Novi Sad, perdón, de en Serbia. Entón, eh, estamos, bueno, estamos eh, aí traballando constantemente, ¿non? Eh, con respecto ao alumnado, tamén, os alumnos e alumnas, sobre todo porque nos decidimos eh potenciar máis as as movilidades de, de alumnado de de ciclos para, para o tema da K107, porque a maior parte das mobilidades que se fan nas nosas escolas son para, para, profe, para alumnado de, de, de estudios superiores, de estudios superiores de produto e de estudios superiores de diseño de moda, neste caso. Non? Entón, parece como que temos un pouco abandonado o tema dos ciclos superiores que tamén temos aí e que non poden, non teñen a oportunidade de facer estas mobilidades, sobre todo de estudos, por culpa da duración dos estudos. Non? O ser dous anos, eh, o segundo ano solamente son dous trimestres, porque o terceiro xa fan as, as prácticas e o proxecto, realmente non teñen tempo, de, o sea, non poden ir en segundo a facer eh, movilidades de estudos, polo tanto, o que intentamos é mandalos a movilidades de prácticas, pero é máis complexo por culpa de, da busca de empresa e demais. Co cal, o que fixemos foi ofrecerlles a, aos estudiantes de ciclos eh, facer as prácticas en estas institucións. Eh, realmente tuvo bastante boa acollida, O primeiro ano enviamos a cuatro alumnas e alumnos, dúas do, chicas e dous chicos, e o segundo ano tamén enviamos tres chicos de, de escultura a facer ali as prácticas. E a verdade é que estiveron moi ben, estiveron moi contentas e, e contentos. Unha das alumnas de foto fixera un videoblog durante a súa estadía. E, eh, fixe un videoblog así un pouco en plan, mira que ben que o paso, non? Un pouco esta ben. Como, non, claro, eu como profe de vídeo digo, tamén podía facer cousas como máis do que estaba a facer ou algo máis artístico, non sei que, pero claro, realmente esta experiencia é eso que queren é queren facer cousas como ven os videobloggers e os youtubers, non? Entón, ela en fixe unha cousa que foi, no, bueno, que está bastante ben. Vou vos vamos 30 segundos ou así para que vexades o tipo de o tipo de vídeo que facía. 3, 2, 1 them and try and get them to come closer. Que non se sabe se si está en Albania ou en California. Fixo un proxecto moi bonito de vídeo realmente eh, contando un pouco a súa experiencia, os seus viaxes, eh, e a súa estancia en en Albania que que realmente pues, como non solamente como digamos como grabación da experiencia, sino tamén como expresión artística ten un punto bastante interesante. Despois, tamén recibimos eh, alumnado de estranxeiro. Eh, co único, claro, aí dependemos das, das, do, digamos, das condicións do convenio de 107 co consorcio, non? Entón, hai veces que nos, dan, nos están dando para algúns países máis mobilidades para profesorado que para alumnado, por desgracia. Por, non digo por desgracia, a ver, gusta nos ir, está moi ben, pero realmente creemos que, a, que as persoas que máis poden aproveitar esta, esta oportunidade eh, son os alumnos e as alumnas, non? Pero bueno, en ese caso, pois pues eso, o no, no curso do 20 tivemos no primeiro cadrimestre un, un, dúas alumnas e un alumno do, de deseño de moda que viñeron de, da Universidade de, de Artes de Tirana e que tiveron unha experiencia moi chula tamén, foi moi, moi chulo telos aí porque realmente eran persoas entusiastas, interesadas eh, Con, moi, con creativas eh, e supereducadas e majísimas, entonces realmente foi un foi unha experiencia moi bonita telos en clase eh, as profes tanto que lle deron clase como eles mesmos quedaron, quedaron moi contentos e realmente estamos desexando recibir máis alumnado de ali mm, En canto aos obstáculos e as dificultades eh, que tivemos pois eh, Bueno, supoño que todo o mundo vai, quedar, vai estar máis ou menos de acordo, non? O principal inconvinte, digamos, ou non sei como llamalo do do de sobre todo dos proxectos que acentos te a cantidad de increíble de, de papeleo que xenera, xe ¿no? Entonces, eh, a veces es bastante difícil manter o control e non esquecer nada, facer todas as cousas a tempo, asinar todos os acordos interinstitucionais, os acordos de, de de estadías eh os convenios, os pagos, bueno, todo este tempo, todo ese tipo de cousas ao final se se complica. Cuando estás cun consorcio máis ainda, porque tú tes como coordinador Erasmus que recibir as ordes, digamos, eh, os permisos e as cousas do consorcio, despois tú tes que traslada al outro profesorado, e hai como intermediarios, eh, como que todo se perde un pouco a fluidez, non? Pero, bueno, ao mesmo tempo... E o que hai, failo e xa está, non? E a dificultade principal que, que, que me veu a mente realmente cando foi así foi o tema da comunicación cos socios, eh? porque realmente o principio daba a sensación de que non sabían onde se meteran, un... como que non están acostumbrados, eh, a... claro, cando traballas con institucións europeas que levan anos facendo Erasmus, pois xa máis ou menos todos controlamos que o learning agreement ten que ir así, que ten que ser ir asinado a xa, que teñen que, non sei, que, que hai unhas prazos, que antes de facer as movilidades hai que ter os papéis, outra cousa é que o fagan, pero bueno, polo menos xa o saben, e si se yo pides non che miran raro nin, nin hai nada raro, non? Pero con estes eh, destes outros países eh, veciños da Unión Europea eh, non saben realmente entón todo foi un proceso de aprendizaxe e eh, tardaron un pouco había, había eso, había veces que lles escribías a, que sei, a, a Universidade de Xordania e lle decías, mira, que teño cinco profes para mandarche e eh, tardaban dúas semanas en contestarche un mail porque non o no tiñan aí como tan interiorizado, non? como dicir así pero bueno, isto como se supera? querendo facelo, eh, tendo vontade e todo, e esa vontade estaba tanto por, la, por parte do consorcio como por parte dos no socios españois como por parte dos socios eh, de fora realmente ao final superase porque se quere, porque se fan os esforzos, porque se fai un querer entón eh, realmente foi o que o que pasou por suposto, este último ano a pandemia ten todo parado como vedes solamente estou falando do que, do que levamos feito ao 2019 porque realmente non houve nada si sí que houve eh, a principios do ano pasado en febreiro ou así de 2020 houve alguna movilidade non da nosa escola pero de outras eh, socios da, con, do consorcio e eh, si sí que houve alguna movilidade creo que a Bosnia en febreiro pero despois xa non houve máis porque todas as que a partir de, as que había a partir de marzo e ata, a, ata o verán pois quedaron pospostas ou se suspenderon este ano pois ainda non fixemos nada entón estamos esperando a ver se acaba isto para poder seguir adiante coa nosa vida como todo, en xeral eh, en cuanto a impactos e beneficios para o centro, pois pues, obviamente para mí o máis importante é acabar ese obxectivo de internacionalización da escola que nos parece tan importante, tan esencial para o desarrollo do noso traballo Eh, e despois por digamos un pouco como ramificación desta é ese aportar ao noso alumnado e ao noso profesorado a a posibilidade de, de facer movilidades a lugares onde de outro xeito probablemente nunca poderían ir. Ehm, entón, obviamente, estas experiencias de aprendizaxe, estas experiencias de de socialización, estas oportunidades vitais eh son esenciais para o des, digamos para o desenvolvemento posterior das carreiras e das vidas deste alumnado. Em eh, non é igual unha persoa que viaxou e que viu que unha persoa que sempre estuvo na súa na súa casa protegida e e a salvo de de todo, non? De todo, incluso das boas experiencias. Eh, entón, obviamente son un impacto in, imprescindible. Despois tamén, aparte diso, este curso temos unha alumna egresada da Universidade de Tirana, é eh, unha titulada en belas artes de Tirana, que quixo vir a España a seguir estudiando e se matriculou na nosa escola en no ciclo superior de, de técnicas escultóricas eh, matrícula regular non, non como estudiante internacional ou como estudiante Erasmus senón que fixo o esforzo de trasladarse a España a facer o curso completo o, sea, o, o ciclo completo eh, necesitou axuda tanto da escola como da consellería porque realmente a veces claro para este tipo de estudiantes que non son da Unión Europea o traslado o movimento entre países é bastante máis complexo pero sí que o conseguimos estamos moi orgullosos e moi contentos con con ela porque realmente da máis e é unha rapaza moi maja. Eh, que non ten que ver, pero <laughs> tamén axuda. Eh, como plans para o futuro, me tingo unha última unha última diapo para para contarvos un pouco como queremos facer, non, a partir de agora. Este curso 2021 a Xencia Española Erasmus eh, concedeu-nos o noso propio K107, co cal eh, temos un montón de diñeiro para a zona dos Balcáns, temos ahora mismo solamente un socio que de feito va a mandar profesorado este ano xa, este curso, en maio, probablemente, esperamos, se todo vai ben, e nos tamén queremos enviar profesorado para lá, pois pues, tamén antes de que, antes de que remate o curso, en, fe, en xuño ou así. Entón, mmm, a parte disso, tamén continuamos a formar parte do Consorcio de Artes eh, para este curso temos mobilidades concedidas dentro do Consorcio para Montenegro Albania outra vez e Camboya que intentaremos enviar a alumnado e profesorado se pudiese ser este ano xeñal e senón pois o ano que ven e despois o noso plan Obviamente, continuar aumentando as relacións internacionais da escola, non solamente en K-103, sino tamén en K-107, para poder ofrecer ao noso alumnado, ao noso profesorado, esta experiencia de internacionalización que, que, que nos faga sentir orgullosos a todos ¿no? deixo vos por aquí o Facebook do Consorcio de Artes o Instagram do Consorcio de Artes e o Instagram da nosa escola tamén vos deixo os, os dous contactos o meu eh, de Erasmus da, da Escola de Artes e tamén o do consorcio por se acaso queredes alguén ou se tedes alguén de, a que, que traballe en alguna oficina ou algún de vos ou alguna de vos traballa nunha, nunha escola de artes de cualquier tipo de, de ensinanzas artísticas que este interesado en, parte, en, formar parte ou en, ou en inter, interesarse, informarse ou axuda que sexa Nada máis, moitas gracias pola vosa atención espero non terme pasado de tempo Adiós